saúdo entre xogadores antes e despois do encontro, como exemplo de deportividade. Esta será a tónica habitual da 8ª edición do Memorial Heróis do Orzán, que reunirá a 700 nenos e nenas de 70 clubes, dende as categorías prebenxamín ata xuvenil, e que contará con rapaces de 5 comunidades autónomas, de Galicia, de Asturias, de Castela León, de Castela Mancha, de Madrid, bueno, que pasarán aquí unos días estupendos e, como tú decías anteriormente, é unha homenaxe a estes policías, aos Heróis do Orzán, que deron a súa vida por salvar unha vida, ¿no? 5 días de convivencia que se converten nun atractivo engadido para rapaces como eles, que dende Guadalaxara xa contaban os días para poder repetir a experiencia. Vinimos a Levín, lo pasamos moi bien e pues, con Cadete ahora outra vez hemos repetido, despois de unos años. Convivimos con outras personas que non conocemos como juegan e pues, que nos gusta jugar al fútbol, pues, venimos a disfrutar. Rapaces que fixeron moitos quilómetros para trasladar ao parquet os valores do fútbol sala. Son cosas moi importantes para ellos, porque al final son pasar unos días con sus compañeros de equipo. Además, ya cierra la temporada de una manera, con una salida todos juntos, la convivencia y luego vivir experiencias diferentes fuera de casa, que al final cuando jugamos cerquita de casa y al final no tenemos desplazamientos tan largos. Y convivir con otros jugadores que no conoces apenas, pues hacen muchas cosas. Y por supuesto, para render homenaje aos 3 policías falecidos nun rescate na praia coruñesa, mentre que se atopaba o burelense Rodrigo Maceda. O motivo do torneo eu creo que sí que ten moito valor, porque estamos homenaceando a personas que xogaron coa súa vida para salvar de outro ser humano. Eu creo que iso que máis pode dignificar unha persona, ¿no? E que mellor maneira que honrar a Rodrigo, que era un amante do deporte, pues que dedicarle pues, este memorial, ¿no? Un torneo que tras 8 anos xa é un referente a nivel nacional, e que non sería posible sen a gran labor da Fundación Indecum. O traballo que fai da Fundación Indecum, pois a verdad que é, bueno, demóstrase con este tipo de torneos. Non só se dedican a facer este tipo de actos, fan moitos actos durante todo o ano, e bueno, pero realmente o colofón de todos os actos que fan é este torneo, e hai que felicitarlos evidentemente e intentar colaborar con eles para que isto siga sendo unha realidade e sigamos tendo moitas máis edicións. O balón rodará en Burela, Foz, Xove, Cervo e Viveiro ata o próximo domingo, convertendo a Mariña en punto de interese turístico. Incluso ao deporte, incluso á cultura e, por suposto, ao turismo. Nestas datas, pues, todas as plazas hoteleiras da comarca están cubertas, tanto en Viveiro, como en Foz, como en Burela, como en Cervo, como en Xove, que é onde se desenvolve o campeonato. Pues, hai un impulso moi importante do punto de vista turístico. Esta edición contará cun recoñecemento moi especial, no que se premiará a aquel xogador que leve á pista os valores do xogo limpo. A familia do rapaz que morreu na praia de Orzán, Tomás Belequi, pues, tivo a ben contactar con un dos xogadores de referencia do Celta, e, bueno, pues, que é tamén un xogador de la selección, Lobotka, e pues, nos ha otorgado a capacidade a selección de Eslovaquia, a patria do rapaz, de entregar esa camiseta ao xogador máis deportivo, ¿no? Os heróis do Orzán seguirán presentes na Mariña. 5 días nos que quedará claro que o deporte base é compañeirismo, compromiso e esforzo.